Ola a todas e a todos. En este vídeo imos traballar con horas e minutos e con datas. Para calcular as horas traballadas tendo unha hora de entrada e unha hora de saída, o único que temos que facer é restar sempre da hora de saída a hora de entrada. E nos dá as horas que van entre unha e outra. Ímolo facer nas dúas columnas e comprobamos que dá o mesmo resultado. Unha vez temos as dúas columnas, imos sumalas en esta casilla, facemos unha autosuma e en esta outra casilla facemos unha autosuma. Como podemos ver, o resultado que nos dá Excel é 15 horas e 15 minutos e se botamos un ollo ás horas traballadas vemos que isto non está ben. Por que ocorre isto? Ocorre porque se nós na celda onde sumamos horas deixamos o formato hora, como está aquí, Excel cada 24 horas pon o contador a cero. O que temos que facer é personalizar esa celda con un formato donde a H de hora esté entre corchetes. Podemos elexir horas, minutos e segundos, ou como en este caso, que só temos horas e minutos. E agora sí nos dá o resultado correcto, que sería 39 horas e 15 minutos. Mentras que aquí, o seguir tendo o formato hora e non personalizalo, cada 24 horas poñería o contador a cero. Na táboa de abaixo temos como sumarlle un número de horas a unha hora de entrada. Ben, isto é ben fácil. Simplemente a hora de entrada lle sumamos as horas traballadas e sempre nos dá a hora de saída. Aquí non temos que facer nada. Pero se quixéramos sumar en realidade as horas que se traballaron, teríamos que volver a facer unha autosuma e volver a poñerlle, en este caso, o formato de esta celda, copiar formato, pegar formato. E xa nos daría 38,10. Vamos agora a traballar con datas. Ben, se nós queremos calcular os días que van dunha data inicial a unha data final, igual que coas horas, só temos que restar da data máis actual a data máis antiga. E dese xeito nos dá o número de días que transcurren entre esas dúas datas. Se logo collemos eses días e os dividimos entre 30, nos daría os meses, e se collemos esos días e o dividimos entre 365, nos daría os anos. Pero aquí hai un problema, que en realidade nos está dando os meses e os anos en formato decimal, non en formato de meses e anos. Como se faría ese cálculo? Pois ben, primeiro calcularíamos os anos con unha función que ten Excel que se chama truncar. A función truncar o que fai é dunha división quitar nada máis que a parte enteira, sin decimais. É dicir, de estos 187 días, vale, eu os divido entre 365 e me dá os anos, 0,51, igual que me daba aquí. Pero eu agora lle digo que con 0 decimais, de xeito que me di simplemente 0 anos. Como faríamos para calcular os meses? Pois ben, coa mesma función truncar, eu o que faría sería a estes 187 días, vou non meter entre paréntesis, a ver, lle restaría os anos xa calculados por
365. En este caso, esto me vai a dar 0, porque en realidade 0 por 365 e me quedarían os 187 días, que dividiría entre 30 e o volvería a truncar con 0 decimais. E así me di que 187 días son 6 meses. E por último, para calcular os días, simplemente tería que coller os días de esas dúas datas e restarlle, vamos a abrir dous paréntesis, os anos por 365, cerro un paréntesis, e a eso lle sumo os meses multiplicado por 30, e cerro o segundo paréntesis. 1, 2, 1, 1, 1, 2. E en este caso me daría 7 días. É dicir, estes 187 días estarían formados por 0 anos, 6 meses e 7 días. Vale? Se eu fago o mesmo para o resto, vemos que aquí é onde ten un pouco xa de sentido. Por que me saen 4 meses? Porque lle está restando a 494 os 365 días de multiplicar por 1. Si non, en este caso, me saerían aquí 369. Vale? Ben, como se fai para, dando unha data inicial, sumarlle días ou meses ou anos a esa data? Ben, primeiro temos que utilizar a función fecha. A función fecha o que fai é calcularme unha data, de unha data me vai a calcular o ano, o mes e o día. De xeito que eu o que lle digo é que me calcule o ano de esta data. O mes, a función ano de esta data. A función mes de esta data. E a función día de esta data. Año. Vale. E agora, como quero calcular 40 días máis, pois a los días que me calculou le sumo 40. E desta maneira me pone en formato data esta data máis 40 días máis. Se nos fixamos, se eu lle sumo o 25 do 12 40 días, estaríamos a falar do 25 do 1, máis 6 días máis serían 36, 36, 37, 37, máis con 31, estaríamos a falar do 3 de febreiro. Como lle sumaría 3 meses máis? Pois, igual, con a función data, eu a este ano lle calcularía o año de esta data, o mes de esta data e o día de esta data. Fixadevos que en cada un das casillas me devolve o ano, o mes e o día da data inicial. E agora, se lle teño que sumar 3 meses máis, pois me sitúo nos meses e lle sumo 3. En este caso, do 25 do 12 me dá a data do 25 de marzo. Se fora 2 anos, na casilla anos lle sumaría 2, e se é un mes e 365 días, na casilla mes lle sumaría 1 e na casilla días lle sumaría 365. Pois nada máis. Esto es todo en este vídeo. Gracias por la vosa atención.